Sí. Por favor. Duqueira. Moitas grazas. Señor Feijóo, eu que veño dunha aldea educada con moito esforzo con meus pais e que me ensinaron uns valores que creo que son importantes. Como lles decía, eu que son dunha aldea que meus pais, miña avoa, meu avó, me educaron nuns valores que lles agradezo moito porque son os valores do esforzo, do respeto polos demais, do respeto pola verdade. Hoxe, a verdade, non recoñezo a ese neno dos Peares. Veo vostede aquí, sí, sí, veo vostede aquí, ahora mismo, nun exercicio absoluto de demagoxia, de faltarlle o respeto aos que non pensamos e as que non pensamos como vostede e cun paternalismo co país que de verdade non representa a Galiza que existe nin a Galiza que nos queremos. E eu lamento que vostede teña que recurrir a manipular as miñas palabras. Eu xa sei que vostede é o rei da manipulación, non? De feito, temos o exemplo máis claro nos medios públicos do noso país que vostede ten secuestrados, convertidos no seu gabinete electoral, supera a Esperanza Aguirre en manipulación. Pero mire, sí, eu respeto moitos profesionais, sí, sí, e de feito solidarízome con eles porque sufren unha presión política enorme para poñer os titulares que lle interesa o Partido Popular. Enorme, señor Feijóo. Enorme. Solo hai que ver a TVG para sabelo. Mire, o que eu dixen literalmente é que vostede fixo antes e agora na parte final deste discurso precisamente seguidismo da extrema dereita e un discurso irresponsable onde pecha a vía a todo diálogo nun momento no que a solución solo pode ser a democracia. E manteño, señor Feijóo, é vostede un absoluto irresponsable. E mire, eu non lle faltei o respeto a ningún galego ou galega, porque o respeto moitísimo, igual que respeto aos vascos, aos cataláns, aos españóis, aos franceses, aos ingleses. Penso que o respeto é a base sobre a que se pode construir unha sociedade mellor e unha sociedade democrática. Pero eu tamén lle pido a vostede que respete os galegos que non pensan, que non lle dan a razón, porque nos dixo aquí que como temos menos votos non podemos calificar a maioría. Pero que pasa? Hai maiorías e minorías en Galiza. Somos todos e todas galegos e todas e todos temos respeto e temos dereito a opinar. E eu non veño aquí a decir o que me peta. Eu veño aquí a exercer a liberdade de expresión, que é un dereito fundamental que, por certo, lle costou a vida a moita xente. Entre algunha dela, algúns compañeiros da miña organización que estuveron loitando contra o franquismo, mentre xente que hoxe milita no Partido Popular estaba cómodamente instalada nese réxime. Esa, señor Feijóo, é a realidade. E mire, eu non lle dixen que o seu problema, non critiquei nin o que vota a xente, nin nada parecido. Só lle digo, e vámoslo ver se non na réplica e nos argumentos que vostedes utilizan de maneira reiterada, e é, cando hai un argumento e non lles dan a razón, o único que exhiben son os votos. E os votos, o que fan é, permiten que vostede está gobernando e que nós estemos na oposición, pero non lle dan a razón en todo. E en algún momento, se a democracia é diálogo, señor Feijóo, en algún momento vostede non terá razón. Ou é vostede, non sei, o rei, non, do Olimpio Celta e sen sempre a razón. Non sei, señor Feijóo, como se ve, pero desde logo eu creo que un pouco de humildade na política veríalle moi ben, señor Feijóo, porque a xente deste país é xente humilde e traballadora. Mira, a min encantaríame poder visitar a Galiña Azul en Sarria con vostede, pero temos un problema, non hai. Comprométese a construíla. Eu asegúrolle que vou a esa inauguración se vostede se compromete a incluíla. E mire, non me diga que Iberdrola e o Partido Popular non teñen vínculos, que lle deron 2.200 megavatios aos gobernos do Partido Popular, por favor, señor Feijóo, pero non me diga que os megavatios do señor que ten Iberdrola, quen os deu? Ah, o Partido Popular, non, non fixo as adxudicacións o Partido Popular, vostede non está vinculado co PP, rompeu o carné, por favor, señor Feijóo, non nos falte o respeto. E mire,
Esgrime sempre os mesmos argumentos e, claro, é un pouco insusto coa realidade. Fálanos vostede das inversións do Estado. Eu acórdome de vostede cando decía que 2.000 millóns de euros era un agravio a Galiza. E, sin embargo, agora, como goberna o señor Rajoy, o seu amado líder, 924 millóns son la repanocha. Señor Feijón, este é o seu espello, a súa maioría absoluta, o maior recortazo nas inversións do Estado deste século. Ao mesmo tempo, insisto, en que Cataluña, digo, en que, perdón, Euskadi consigue máis fondos, consigue máis de 4.000 millóns de euros polo goberno do señor Rajoy. De que nos vale a súa sumisión? Para que vale tanto servilismo ao goberno central se ao final o que fai o Estado é discriminar continuamente ao noso país? E non sei se na réplica pode decirnos que foi da comisión esta de control que iba a facer vostede da execución. Quen está nesta comisión? Vostede, quen máis? Cantas veces se reuniu? Existe esa comisión ou é outro desos titulares dun día única e exclusivamente porque vostede pensa que con titulares os problemas deste país se solucionan? E mire, dependencia. Hai 17.000 dependentes que teñen dereito a dependencia e que vostede xa lles dixo que non nos vai atender a todos. O problema é económico. O Estado ten unha débeda por a lei da dependencia con Galiza. Vai vostede defender os intereses das persoas dependentes ou vai seguir sendo un fiel servidor dos intereses de Montoro? Aclárenos isto, señor Feijón, porque creo que é moi importante. E hai outro tema que, en fin, vostede que nos di que o adalid de non da democracia e da transparencia non nos explica. E é esta foto. Sí, sí. Esta foto, señor Feijó, ¿por qué vostede lle ocultou aos galegos e as galegas unha reunión co lobby da sanidade privada? E por que despois desta reunión o resultado que temos é que van a derivar 100 millóns de euros da sanidade pública para darlle a sanidade privada? Os galegos e as galegas merecense unha explicación destas fotos, señor Feijó. O seu álbum de fotos, a verdade, é que é unha auténtica mina. E miren, leva vostede 8 anos continuamente mirando sempre pois que están peor. Vostede nunca mira para os que están mellor. E así é imposible que este país avance. E claro, invéntase pois unha realidade porque lle funcional para os seus titulares, pero é que temos problemas moi serios. Como pode vostede decir que coas súas políticas os autónomos e as autónomas están mellor que nunca e que Galicia é o mellor lugar para emprender? Pero vostede non sabe que están descendendo o número de autónomos no noso país. Vostede non sabe que hai moitos autónomos e autónomas que son falsos autónomos que están escondendo precariedade. Vostede non sabe que o problema que teñen hoxe fundamentalmente eses traballadores e traballadoras que teñen unha empresa, un negocio que teñen que sacar adiante e que a Villa do Crédito está pechada. E que lles ofrece vostede? ¿Regalarlle 50.000 millóns de euros á banca? Pois nos creemos que hai que apostar porque certamente o aforro galego deixe de estar espoliado e que se utilice para poder desenvolver o noso territorio. E creo que cando estamos vendo como se incrementa o número de fogares que din que non poden prender a calefacción, non pode vir aquí a decirnos que co seu tiquete eléctrico os problemas están solucionados, porque é unha falta de respeto a esos galegos e galegas que o pasan mal, que o siguen pasando mal. Pero vostede non me respondeu a unha cuestión que eu considero que é central neste momento. Gústelle ou non, o Partido Popular, este réxime está nun momento en que todo se moveu e en que nada vai a ser igual. E ese debate está aberto. E nese debate vemos que Feijó pasa. A Feijón non lle interesa o debate máis importante que se vai abrir nos próximos anos e que vai decidir se Galiza se sube o tren das nacións ou se Galiza o baixan o tren das rexións. E iso significa menos capacidade para poder resolverlle os problemas, os problemas que teñen as persoas deste país. Porque, mire, hai un dogma que vostedes neste pensamento único que poñen en marcha nos din e é que este Estado nos garantiza a igualdade. E eu pregúntolle ás persoas que nos miran, de verdade, temos igualdade nos salarios? Eu creo que non. Os galegos e as galegas, a pesar de traballar máis horas, temos os salarios máis baixos. De verdade, temos igualdade nas pensións?
Hay xente que traballou toda a súa vida e ten unha pensión que non chega nin o salario mínimo interprofesional. Moita. Por certo, pode vostede subir as pensións non contributivas. Imos propoñerlo nunha das propostas de resolución. Pero de verdade vostedes creen que os galegos e galegas temos os mismos servicios ferroviarios que os que levan disfrutando durante décadas outros territorios? ¿Vostede cree que esa é o camiño para conseguir a igualdade cando estamos vendo que neste país a xente ten que emigrar, temos uns salarios baixísimos e hai un problema porque certamente durante a crise medrou a pobreza, pero tamén está medrando agora que vostedes nos falan da recuperación. E, polo tanto, algo teremos que facer para que a xente teña mellores oportunidades. E o que non é solución é decir que non cambiamos nada, ou que tampouco pode ser alternativa e que vostede, non sei se a súa posición, que dá igual o autogoberno a capacidade de decisión real que teña Galiza sobre os seus problemas. Eu estou convencida de que non, e estou absolutamente convencida de que temos capacidade real para poder decidir sobre aqueles asuntos que nos afectan, que inciden na vida dos galegos e das galegas, ou realmente non imos ser capaces de cambiar unha inercia na que vemos que Galiza non está avanzando nesa dirección na que vostedes nos din, sino que realmente hai problemas estruturais que se siguen mantendo. Nos decímolo con tranquilidade, porque nunha democracia podemos decir o que pensamos sin ter que vir que teña que ver a Santa Inquisición de Feijóo a decirnos que podemos pensar ou non. Nos, claro que defendemos que Galiza é unha nación. Remate, pero que lle pregunto, señor Feijóo, e cando este debate no Estado esté sobre a mesa, ¿vostede qué va a defender? ¿Va a defender a Rajoy o va a defender a Galiza? ¿Vostede qué va a defender? ¿Que Galiza es una nación o va a decir no, no, Galiza regionalidad? Sabemos quién es el acomplexado, señor Feijóo. Gracias, señora Pontón.